Carlos, ¿qué eres? Ya te los tengo todos montados. Venga, son manos arriba. Sentimos moito. E sobre todo non poder contar con nosos aficionados, pero sabemos que isto é unha cuestión sanitaria importante para a saúde de todos os galegos, de todos os españoles. A pesar de todo eso, logramos o ascenso. Sufrimos, porque, bueno, sufrimos menos este último, o primer sábado, donde o señor alcalde nos podido acompañar, pero a nosa concellada de deportes, este último sábado, tuvemos máis sufrimento, non? O partido foi máis exigente, e finalmente o traballo, o plantamento de partido, o esforzo de cada un dos nosos xogadores, pois nos levou a ese empate que nos leva a segunda B. Antonio Bermúdez, este triunfo, este ascenso vai para él. Traballaremos desde a directiva co proxecto que iniciamos hai 4 anos cando descendemos e que non vamos a facer esas toleadas sin experiencia que fixemos das outras veces de querer ascender con maior rapidez. Transmitir esa confianza que vamos a traballar con máis sentido, con máis responsabilidade. Agradecer desde logo tamén a afición que hasta que poido estar con nós no estadio e nos estadios a donde íbamos o apoio incondicional e que despois en forma virtual nos transmitiron e nos apoiaron para que os xogadores poderan resolver este playoff. Vamos a facer a entrega de un libro dedicado para usted, señor alcalde, firmado por o presidente, firmado por toda a xunta directiva, dos 50 anos do Compostela, porque creo que non tiñamos oportunidade de regalarlo. ¿No? Seguramente o comprou xa por internet, pero así se ten dous na librería da casa. E despois os xogadores, cuerpo técnico, directivos, todos firman tamén esta camiseta fantástico, correspondente a esta temporada para que teña de recordo de nós. Fantástico, fantástico, moi ben. O Compostela é unha parte viva da historia desta ciudad. Son casi 60 anos de clube, 60 anos no que pasaron moitísimas cousas. Tuvemos etapas maravillosas en primeira, en segunda división, en segunda B, en todas partes e en todos os tempos tuvemos etapas maravillosas e tamén tuvemos momentos realmente malos e duros. E hoxe estamos aquí, un día de sol radiante, bueno, ahora un pouco nublado, pero un día de sol fantástico, no que empezamos a dibuixar, empezamos a percibir unha paisaxe esperanzadora e ilusionante para o futuro. Para mí é unha enorme alegría, unha enorme ilusión, e para toda a ciudadanía tamén, ver como Compostela vai recuperando e vai achegándose a esa categoría na que debe estar, que tampouco é a segunda vez. O Compostela ten que chegar, ten que estar máis arriba e ten que permanecer. Os éxitos sempre son o resultado de que cada un fai ben a parte que lle toca. Casi nunca se consiguen bons resultados cando un fai a parte que lle toca ben e outro fai mal. Consíguense cando todo conxunto funciona. Por lo tanto, parabéns a todos vos, parabéns ao teu equipo directivo, parabéns ao cadro técnico e parabéns moi especiales aos xogadores.